Muy boa tarde noite o apasionado público que queda na sala. Nosa organización, o noso grupo parlamentario Alternativa Galega de Esquerdas vai a apoyar a iniciativa que presenta o Partido Socialista, aínda que presentamos unha serie de emendas que logo explicarei que pretenden mellorar o plantexamento que se fai. Para nós, a situación de enfermería é un exemplo claro de como as políticas de austeridade e recortes conducen ao austericidio e a eliminación de dereitos fundamentais como é o dereito á sanidade. Dende que o Partido Popular retomou o poder en Galicia, foron máis de 2.000 os traballadores profesionais da sanidade eliminados dos servicios públicos e unha boa parte deles, preto do 80% personal de enfermería. Isto provoca que no conxunto de dotacións dos Sergas, tanto hospitalarias como de atención primaria, a situación da enfermería sexa realmente lamentable ao respecto das súas condicións e o nivel de estrés que teñen que soportar pola carga de traballo que, como vos profesionais que son, asumen, aínda que as condicións son lamentables ao respecto dos ratios. Segundo datos da propia Unión Europea, para que Galicia acadase a media do conxunto da Unión Europea de personal de enfermería, necesitaríamos contratar xa mismo de inmediato 8.500 profesionais, simplemente para acadar a media, ni siquiera para estar por encima da media. Si non se fai, estamos con situacións como acontece, por exemplo, no Hospital Comarcal dos Salnés, onde na terceira planta, en unha boa parte do día, durante 12 horas do día, hai solamente unha enfermeira e un auxiliar para atender os 14 pacientes que pode ter esa planta. E, ante esa situación, por exemplo, o que ten decidido esta consellería é pechar esa terceira planta e non poñer data de volta de apertura, o que demostra a falta de compromiso da Xunta de Galicia coa atención sanitaria e co benestar dos pacientes no conxunto dos Sergas. Non é só que non existan profesionais contratados, sino que, ademais, as amortizacións por xubilacións, os incrementos de cargas de traballo, a non cobertura de baixas de todo tipo, indica que, ao final, os ratios están moi por debaixo do que necesitaría este país e que se está a incrementar o nivel de presión por cada un destes traballadores. Nivel de presión que significa non só dificultades para exercer o seu traballo, sino incluso unha merma na calidade de atención que non é debida ao traballo destas persoas, sino a ineficiencia, ineficacia e a falta de compromiso dos que dirixen os Sergas. Isto, unido ao 21% de rebaixa orzamentaria na política hospitalaria por parte da Xunta de Galicia desde que vostedes gobernas, está contribuindo a que a situación da calidade hospitalaria e do conxunto do sistema estea en elementos absolutamente inaceptables e que necesitan unha inversión profunda para mellorar a actual situación. Nese sentido, nosotros plantexamos non só que vamos a aceptar a iniciativa que plantexa o Partido Socialista, sino que existen algúns criterios que debemos tamén mellorar e que por eso vai en esa línea as nosas enmendas. A primeira é que se teña en conta a enfermería especializada, para que non pasen cousas como as que está a acontecer agora. Falábamos fai pouco dese novo plan de atención a domicilio da enfermería que se fai cos mesmos profesionais que había sin que haxa incremento. Ou, por exemplo, como nos últimos tempos as matronas teñen que atender as citoloxías das persoas non graves, que incrementa o seu carga de traballo sin que eso conleve un incremento dos profesionais que atenden. Por tanto, nos plantexamos nunha das nosas emendas a necesidade de incrementar tamén os criterios para a enfermería específica. Plantexamos tamén a eliminación da precariedade neste sector, porque se é inaceptable que se fagan contratos de semanas, de días, é inaceptable tamén que se fagan contratos de horas. E se den situacións onde, por exemplo, se te poda propoñer un contrato de 2 horas e media a máis de 30, 40 kilómetros da túa residencia e que, en caso de non aceptarte, se te elimine das listas de contratación, o cual é realmente unha situación verdadeiramente inaceptable, polo que nós creemos que se teñen que eliminar este tipo de contratacións. Eu recordo, cando se peleou judicialmente, esa práctica que tiñan as empresas conserveiras de contratar de lunes a venres para non pagar o descanso. E os Sergas, a Administración Pública, contrata de lunes a venres ou por días simplemente para non pagar ou non asumir o descanso. Polo tanto, nos vamos a apoiar a proposta e esperemos que se atendan as nosas engádegas, pero, aínda que non se atendan, o voto, ya que vai a ser positivo a proposta do Partido Socialista.